por San Brais, 1:15 do mediodía, seguimos aquí no termómetro, xa saben o que di o refrán, non? Por San Brais, a cegoña verás, e cegoñas as que estamos vendo, Alba, en directo aí en Xinzo de Limia. Comeza o tempo no que empezamos a velas polos niños de toda Galicia, non? Pois sí, aí as estades a ver, compañeira, que además estaban todas ben deitadiñas nos nidos, deberonse de enterar que entrábamos en directo para o termómetro e xa levantaron todas. Teño por aquí a Marcos e máis a Silvia. Marcos, aquí o San Brais chegou antes, non? Aquí tedes as gaivotas, ves, ao final voulle dicir gaivotas, as cegoñas todo o ano. Pois sí, témolas todo o ano, agora xa apenas se van. En novembro xa están aquí. E nada, son moi boas compañeiras e sobre todo é increíble cando están arando e van a 20 e a 30 cegoñas detrás para comer aos bichos. Como é, Silvia, convivir con elas? Porque claro, estamos a ver que hai prácticamente unha en cada farola. A ver, é ben, pero... Ai, que xa me puxen nerviosa. Nada, muller, non te preocupes. Non, está ben. O que pasa que a veces molesta un pouco así polo ruido, pero bueno, ben, sin problema ningún. Claro, están enriba das farolas, dicíasme, Marcos, que non é que as que irades mover, pero claro, estades un pouquiño preocupados porque non sabedes o que van a aguantar aí os niños. Sí, claro, ao final non deixa de ser un ferriño e sobre todo cando hai moito temporal pode caer o nido e se pilla alguén debaixo é un pequeno problema. Dicíamos antes que hai case máis cegoñas que veciños, non sei se van ter que pagar xa os impuestos do pueblo. Pois podían axudarnos un pouquiño porque a verdade é que casi duplican o pueblo. Sempre di o refrán, non? Que veñen cando, migran e volven cando ven o inverno, pero aquí están todo o ano. Agora, desde fai uns anos, é que non se marchan. Parece que lle gustou o pueblo e quedan aquí, xa marchan algunhas, sí, pero quedan unhas poucas, sí. Pois moitas gracias, chicos, xa vedes, compañeiros, hai case máis cegoñas que veciños e por aquí xa auguran o bo tempo. Comeza a época do ano, non? No que as cegoñas que se foron de Galicia pois volven, non? Coa chegada do bo tempo. Hai algúns veciños os coitaron que o ven, bueno, pois como algo positivo, como unha bendición, outros que non. E ollo con estes últimos, Bernardo, porque quitar algún niño de cegoña ou facerlles algún dano pode implicar sancións económicas importantes, non? Xusto, as cegoñas brancas están protegidas pola Lei de Patrimonio Natural porque son clave nos nosos ecosistemas, ben en tellados, campanarios, postes da luz ou árbores. A súa conservación é fundamental. Axudan no control de pragas e manteñen o equilibrio ecolóxico. Por que? Pois porque o alimentarse de roedores, de anfibios ou de pequenos invertebrados contribúen a reducir o impacto destas especies nos cultivos ou o impacto destas especies noutros ecosistemas. A lei contempla, como dicía Rocío, que está prohibido darlles morte ou molestalas. Da igual como ou cando, é dicir, da igual o método que empreguemos ou en que ciclo estean as aves nese momento. Esta norma inclúe a prohibición de, retelas, capturalas vivas, destruir, danar ou recoller os seus niños, as súas crías ou os seus ovos, e tampouco se pode comercializar con eles. Son infraccións que conlevan sancións dende os 100 aos 2 millóns de euros, pero é que, a máis disto, retirar o niño, dependendo do dano causado, pode ser multado con entre 5.000 e 200.000 euros. Nos casos máis graves, a sanción pode implicar, ademais, responsabilidades penais, pero hai excepcións. Se é por razóns de seguridade ou de perigo na propia infraestrutura onde teñen feito o niño, pois poden retirarse, iso sí, con permiso, solicitado con antelación, e sempre que se realice fora da época de reproducción e sempre que se habilite unha estrutura alternativa para que continúen co seu ciclo. Un niño de cegoña é un indicador de calidade ambiental. Alá onde haxa unha cegoña e que as cousas ali están ben feitas. Pois que interesante, Bernardo, como coñecer todas estas sancións, Carla, que son como para pensarse retirar algún niño. Sí, é unha ave protexida. O curioso é que a rapaza que estaba aí no directo decía que agora non marchaban, que quedaban aquí todo o ano. E efectivamente, dende hai un tempo, probablemente debido ao cambio climático,
as cigoñas viaxaban en torno a 6.000 kilómetros ao ano, porque en inverno marchan a África e despois volven a Europa en primavera, verán. Pero agora en España quedan aquí. A explicación sería que precisamente ese cambio climático fai que non teñan necesidade de marchar porque non fai tanto frío, un frío que poden soportar. Empezábamos o programa dicindo que xa non nos iba a quedar nin o refraneiro, non? Nada, todo está a cambiar. Cando contaba, non? Antes Bernardo eso, bueno, pues que curioso, non? Sí, no, son unhas aves, a verdade, moi curiosas. Hai 40.000 se aproxima, non? Evidentemente estes datos non están totalmente censados, non? Pero hai 40.000 parellas de cigüeñas en toda España. As súas postas de ovos poden estar entre 4, pero chegar hasta 7 ovos por posta. E ollo, porque teñen custodia compartida. O sea, participan na incubación que pode rondar os 30 días aproximadamente, tanto a femia como macho. É dicir, teñen custodia compartida dos ovos, non? Por lo tanto, son, a verdade, que aves, bueno, pues, con unhas características moi interesantes, a verdade. O que pasa que sí, Héctor, bueno, pues pode ser comprensible que se montan un niño, como contaba antes Bernardo, que está dentro das excepcións, nun lugar estratégico, pues que poida ser un fastidio e teña que retirarse, non? Claro, vai depender, sí que é certo que ver esa típica igrexa con niño de riba pois é algo moi habitual, pero sí que dependendo de onde lles dea por poñer ese niño, pois pode acabar xerando problemas ou incluso facendo que caiga unha estructura e que eso provoque outra serie de danos. Falabades tamén dese cambio climático, pero non só lles afecta a elas, senón a todas as aves migratorias que están vendo alterado ese reloxo interno que teñen e que, bueno, ao final acabaremos alterando o refraneiro e alterando tamén o seu ciclo de reproducción e de cambio e que acabarán sendo algo que veamos todo o ano. Pois, bueno, a ver que sucede. De momento vamos a preguntarlle por este asunto que xa nos está agardando Xiana Albor, non? O se por San Brais, pois tiña que estar tamén connosco o se no termómetro. Que tal, Xiana? Moi bons días, Rocío. Pois para falarnos deste ave non tan interesante con todo o que estaban contando. Bueno, que traes aí? Moi interesante. Plumas de cegoña. Pois mira, unha é de cegoña e outra é de abutre. Enorme, Queres non? disparar a ver se acertas? Pois seguro que fallo. Tes un 50-50. Non sei, esta de cegoña, por exemplo... Bueno, pois ao revés, tiñas un 50-50, non pasa nada. Rocío fai para darlle un pouquiño máis, como é unha moi boa presentadora, fai para darlle un pouco máis de emoción. Esta é de abutre, esta é de cegoña. Traio unha de abutre porque os abutres son tamén aves planexadoras como as cegoñas e teñen que usar esas térmicas para erguer o voo porque son aves moi grandes. Mira, Rocío, máis ou menos de altura, unha cegoña pode chegar aos 100 centímetros, o mesmo 108, tan grandes, se te pongo ao lado, cheganos ao peito, pero de envergadura 2 metros, así que de aquí a aquí se desplega a súas ás, pode chegar aos 2 metros e teñen plumas de 80 centímetros de longo e son esas plumas que teñen que ser ben fortes. Esta en concreto é unha das plumas que usan para aguantarse ben no aire e no voo cando emprenden o voo grazas ás térmicas, esas correntes que se quentan desde o chan cara arriba e erguen o voo. Claro, sobre todo cando fan tantos kilómetros e kilómetros. Efectivamente. Vamos a falar de curiosidades, non, sobre as cegoñas. Quero empezar comentando contigo unha imaxe moi simpática que atopamos en redes sociais. Dicía antes Hugo aí na mesa que tiñan custodia compartida dos ovos, pois esta imaxe ten que ver con as cegoñas contentas, a ver se a podemos ver, porque acaban de por un ovo. Bueno, de seguido non la mostrarán os nosos compañeiros, pero bueno, unha imaxe que amosa en definitiva, Xiana, que deben ser unhas aves como moi sociais, non? Entre elas sí que son, tenden a formar grupos, efectivamente, ese gregarismo cando fan a migración, cando queren marchar. Despois sí que teñen esa idea de que son monógamas, isto non é completamente certo, sí que poden, especialmente aves migradoras, pasan moitos perigos e ás veces unha das parellas non volve. Mira, aí está a imaxe que che dicía, non? Desas cegoñas contentas pola posta do ovo, non? Exacto, é o crotoreo das cegoñas. As cegoñas non son aves que emitan moitos sons, pero sí que chocan o bico, as dúas mandíbulas, e fan ese crotoreo moi característico das cegoñas, que como cando tes frío faz un castañeteo, pois fan o mesmo cos bicos, e se escoita moito, botan así a cabeza para atrás, tipo exorcista, e despois volven e fan o crotoreo. Iso fan cando unha das aves retorna ao niño, é como que se poñen contentas, digamos, é unha especie de saúdo, e como ben diciades, como teñen custodia compartida, eses 30 días de incubación van a estar as dúas a veces, de cada vez que un volve ao nido, claro, mesmo durante a alimentación,
Entre montan elas o espectáculo. entenden. E, por certo, sei que estamos moi de refraneiro no termómetro, de onde ven esa crenza ou dito de que as cigoñas, o do amor e dos nenos e todas estas cousas? É unha cousa preciosa, ven desa época cando mirábamos máis a natureza e menos aos nosos móviles. As cegoñas teñen eses 9 meses de migración, máis ou menos como o embarazo dunha muller. E ademais marchaban alrededor de despois do solsticio de verán. E en moitos países como Noruega ou Alemanha, o solsticio de verán era o momento de fertilizarse as mulleres e os homes. Entón, xusto cadraba que a cegoña marchaba e volvía cando a muller xa estaba dando a luz. E tamén as cegoñas tenden a estar perto das persoas. De feito, unha das causas coas que provocou o seu descenso moi notable foi o abandono das nosas prácticas rurais, das aldeas, dos povos. Esa marcha fixo, esa perda tamén deses hábitats agrícolas, fixo que descenderan as poboacións das cegoñas. Entón, as cegoñas, ao estar ao noso redor, ser unhas aves inofensivas, e ademais representar eses 9 meses que marchaban e volvían xusto cando os bebés nacían, fai que teñamos unha relación especial con elas alrededor do mundo, porque tamén os indios Sioux teñen máis ou menos a mesma lenda, pero con outra ave, porque a cegoña en América non a hai. Claro, creo que de feito temos aí un grafismo para ver como é esta crianza, non, da que falábamos, non, esta crianza compartida, que por certo, hai unha mesa tamén o tema de que agora con isto das estacións que están tolas, non, se pode haber un momento no que as cegoñas se empadronen xa nas nosas localidades, non, e deixen de migrar. Non podería ser, hai que incidir que ás veces unha das causas polas que deixan de migrar non é tanto os diferentes cambios de temperatura que estamos a sofrer, eses diferentes ritmos, como ben apuntabades, senón tamén a disponibilidade de alimento. As cegoñas desceron e volveron a aumentar as súas poboacións grazas a que souberon adaptarse a disponibilidade de comida nos basureiros. Esa alimentación e despois os basureiros foronse tapando e de repente volveron a descer. Esa disponibilidade de alimento que ás veces sí que se dá por secas, pero tamén porque facemos malas cousas, por exemplo, cos humedais e cos ríos e coas zonas anegadas, que son onde elas tamén atopaban moito dese alimento, pois desde ortópteros ata ratiños ou mesmo culebras, fai que non atopen alimento. É unha curiosidade moi bonita, as aves levan na súa xenética esa paixón pola migración, as aves migradoras. E cando marchan, agora marchan sobre todo os individuos novos. É como que veña, vou dar unha volta, por que non ir ao Sahel? Por que non ir ata Sudáfrica de 16.000 kilómetros? Teño toda a vida para quedar na casa. E os adultos tenden a migrar menos. Pois como a nós, non? Como a nós, absolutamente. Como a nós. E grazas ás cegoñas... cambiamos. Sí, porque que che quería, mira, que estamos vendo na imaxen esos niños, claro, que antes nos falaba Xiana, claro, do tamaño, que eu alucino, cando acabas de dicir que poden ser como a nós pola cintura, non? Estamos vendo, non, eses niños que, claro, teñen unhas dimensións, canto pode chegar a pesar un niño de cegoñas? Pode chegar a pesar, hai nos que chegan a pesar 2 toneladas. 2 toneladas? Pero eso é unha excepción, andan polo 200 kilogramos. E por que aumentan tanto de peso? Porque como as cegoñas son moi fiéis aos seus lugares de aniñada, volven e cada ano queren aportar un pouquiño máis de material. Aportan desde paus ata lixo como plástico. De feito, estás atopando moito plástico nos niños que pode chegar a ser un problema pos poliños que se afoguen mesmo con eses plásticos. Entón, levan de todo aos niños, se van aumentando o tamaño, e como traballan os machos e as femias, pois iso ás veces é unha plataforma xigantesca. E efectivamente, se hai algún niño que moleste, por exemplo, ás veces os poñen nas grúas, pois con tal de cambialo de ubicación un pouquiño ao redor, estamos comprobando que a cegoña vai ir aí ao ladiño e non vai pasar nada. Vai no localizar de seguido. E, por certo, xa que víamos ese niño, cantos ovos soen por as cegoñas? Pois tamén o dixestes moi ben na mesa, fixestes de maravilla os deberes. Os colaboradores que se documentan, claro, de todo. Efectivamente, poden chegar a poñer 7, pero unha excepción, o normal entre 3 e 4, porque ademais un pode pensar que unha ave tan grande pode chegar a poñer ovos moi grandes, pero non un pouquiño máis grande que un ovo de galiña. Sí, E despois as cegoniñas, cando nacen, usan como un dente que teñen no bico para sair do ovo e van estar eses 30 días que os pais vanlle dar de comer, digamos, vómito, pódese dicir así, é como unha papilla, ou seja, que tamén fan como cos nosos bebés. Danlle un alimento mastigadiño que despois expulsan os pais e lle dan de alimento ata que aos 30 días xa poden inxerir alimentos sólidos. Que bueno. E por último, Xana, antes dicía Bernardo que as cegoñas é indicativo de que esa zona ten boa calidade ambiental. Por qué?
Bernardo é un máquina e falou moi ben. Efectivamente, en xeral, os animais grandes tenden a ser moi importantes nos ecosistemas. Por un lado, fan como un control de arriba cara abaixo, a nivel trófico, pero tamén poden servir de paraugas para outras especies. Nos niños das cegoñas tamén os usan os pardais, os estorniños, e ao redor pode haber un montón de aves alimentándose de toda eses invertebrados que van vivir nos niños, como andoriñas ou cirrios. Entón, funcionan como mini ecosistemas per se. Así que onde haxa cegoñas, efectivamente, sabemos que os ecosistemas están funcionando correctamente e, alén diso, van a traer a máis especies ao seu redor. Que maravilla. Pois tomen nota, cada vez que vexan un nido de cegoña e digan, ai, un nido de cegoña, pois é unha boa nova. Moitas grazas, Xiana, sempre por vir ao termómetro. 1:29.